directo. Estamos agardando por Radio Marca tamén. Bueno, Juan, digo que queiras, que foi un partido que non sei por onde comezar, un partido moi emocionante. Te digo eu. Sí, por favor. Qué bonito es el hockey. Qué hermoso. He sufrido. He sufrido, pero é un deporte maravilloso, maravilloso. O sea, a xente ten que irse orgullosa deste equipo, agradecer sempre que veñen e sempre están animando. Penso que nos penaltis estiveron aí axudando a Martí no último gol de César, e despois penso que o que hoxe foi bon co Liceo, no? Penso que xogamos moi ben, non merecíamos ir abaixo no marcador, xa sabíamos que Candi estaba moi ben, o portero deles, no? Pero hoxe demostroulo, e despois que penso que o acerto deles que estiveron dentro do partido, no? A partir de aí penso que estivemos moi ben mentalmente. Eu transmití no descanso que seguiran igual, que estábamos ben, que non había nada que modificar, que sobre todo que era un partido para estar mentalmente moi forte, porque estábamos ben e non podíamos cambiar o guión, porque eles nese momento que podían un momentillo coller ventaxa de 2, xa son máis peligrosos, no? Creímos e ata creímos no 5 para 4, que hoxe tocounos a nos facelo e nos lle de salirnos al revés, e hoxe penso que aparte coa tranquilidade que o fixemos demostra que o equipo está moi ben mentalmente, está preparado, e bueno, e logo a prórroga pois xa foi unha prórroga normal e corrente, que non pasou prácticamente nada, e despois chegan os penaltis, que aí, bueno, hai cousas de acerto. Martí estuvo fantástico, e despois, bueno, hoxe devolvernos o partido da tanda de penaltis de Barcelos, no? O sea que moi contentos, 1-0 no marcador, e bueno, isto sigue o domingo. Acabas de decir a César, confiaba en ti, porque parecía imposible no marcar. Que confíe en él, porque é un lanzador de penaltis fabuloso. O que pasa que desde que cambiaron a norma parecía que estaba aí medio dudando. É un fantástico lanzador de penaltis, ten que confiar en él porque é o noso principal lanzador. E bueno, al final pois pudo conseguir ese gol, despois Martí sacar a última bola, e bueno, era que confiara en él nada máis. Hai que estar moi orgulloso deste equipo, deste Liceo, porque o martes era un partido a vida ou morte, era o martes pasado co Lleida, era a vida ou morte. Sí, físicamente, aí está. Físicamente, hoxe, cunha prórroga diante de todo un Reus que tiña máis descanso. Aí está, moi ben. E o domingo, outra final. Nos prórroga, pero temos xente, os que menos xogaron hoxe teñan que xogar un poquinho máis. Este é un equipo, conseguimos que todos os roles estén moi marcados, que todos loiten por a camisola verde. Ese é o que temos que ser, un equipo como fomos os seis, a crecer no que estamos a facer, que estamos a facendo ben as cousas, e bueno, vamos a intentar recuperar mañán o que poidamos, porque non vamos a poder facer moito, sino recuperar o equipo un poquinho, e o domingo aquí por todas, aceitamos a toda a xente, porque eu sempre lles digo aos xogadores que o partido máis importante é o seguinte, pois agora o domingo é máis importante, non? Juan, a última pola miña parte, tal como vives os partidos aí dentro, como faz para relaxarte e falar tan tranquilo agora, e despois sobre todo deste partido? 331 creo que levaba, 332 partidos nesta banquillo do Liceo. Eso que me dá tranquilidade, no? E despois me dá tranquilidade como está o equipo. Eu estou tranquilo se vese o equipo facer o que ten que facer. Estaba tranquilo, sabía que teñamos que gañar o partido, porque o estábamos a facer ben, e despois, bueno, as canas, tal, menos pelo, pero sí, son 332 partidos, creo, estoy orgullosísimo de estar neste banquillo, de conseguir, sobre todo, que a xente veña, que o pase ben e que disfrute co seu equipo, ¿no? Como din as redes sociais, keep calm, and Juan Copa. Venga, seguimos. Muchas gracias. Gracias. Gracias.